Moi boa, Nandeira, como estamos? Que Boas. tal todo? Antes de empezar, moitas felicidades por este gran ano que estades a realizar. Quero que me fales un pouco de como viviches ti este ano, nun ano onde o equipo sempre estuvo nos play-off, nunca saliu de aí. Como viches ti desde o teu punto de vista? Bueno, eu persoalmente cando fichei aquí fíxome bastante ilusión. Eu sabía que era un ano importante para este clube, que era o centenario, pero tampouco esperaba o ano que fixemos, e creo que ten moito mérito todo o que estamos a facer cada un de nós. Síntome moi agradecido coa afición tamén e moi ilusionado para terminar a temporada da mellor maneira posible. Estamos falando un pouco a nivel colectivo, como viviches ti cos teus compañeiros todo o tema do playoff. Quero que me fales un pouco de como atopan eles a día de hoxe, como te atopas ti. Como dixen, moi ilusionados estamos. Penso que ninguén contaba con facer esta temporada. Creo que fomos un equipo que foi revelación. Ahora intentar terminar da mellor maneira posible e a ver que pasa. Falamos un pouco tamén do outro día, o último encontro contra o Noia, un encontro complicado por fases. Como viviches ti, como viches o equipo? Fai un pequeno análisis do encontro. Como ben dís, complicado por fases tamén. Empezamos moi ben o partido, nos primeiros 20 minutos, pero logo sí que tivemos unha parte de baixón que eles puideron aproveitar, sobre todo a balón parado co que nos fixeron dano. Despois de pasar esa fase, conseguimos o gol e na segunda parte creo que fomos moi superiores e aínda podíamos meter outros goles. Xa quero que me fales tamén un pouquiño do tema do recibimento. Como viviches ti a nivel persoal un recibimento que foi moi importante para esta entidade? Facía moitos anos que non ocurría algo así. Ti, como xogador, estes momentos, como os vives? Pois é algo espectacular. Eu non vivín nada así na miña carreira, é certo que curta, pero creo que o que está facendo a afición é algo increíble. Non sei, agradecido e con moitísima ilusión e gañas de devolverlle o posible ao aficionado. Este domingo vos enfrentades a un dos equipos máis potentes da Liga. A nivel individual é un equipo do mellor que é na categoría, xunta a nosa o de Ourense eran candidatos a estar aí. Bueno, eles demostraron estar, chegaron á final. Como vivides vos este momento tan importante, sobre todo nun encontro que é moi complicado? Sí, creemos que é un reto este partido. É un equipo que, como ben dís, ten xente moi boa, sobre todo a nivel ofensivo. Creo que teñen unhas armas espectaculares, creo que teñen moita capacidade de facer gol. Difícil, é un encontro que estamos preparando, creo que podemos gañar. É certo que na Liga os resultados foron negativos, pero creo que non fomos inferiores a eles nunca. Moitas gracias. Grazas.